A convocatoria do Pleno Extraordinario foi recibida con gran estupor no seo do BNG, que non entende o obxectivo de volver debater dous puntos que foron rexeitados na sesión ordinaria celebrada o pasado día 22. Entón, o martes, a 5 días despois dese pleno, unilateralmente, sen consultar, sen intercambiar opinións co resto das organizacións, polo menos con nós non o fixeron para nada, unilateralmente, como digo, con arrogancia, con prepotencia e con chulería, o Goberno de Boiro convócanos un pleno para volver a tratar puntos xa debatidos, amplamente debatidos e xa votados. E entendemos, bueno, dende o BNG que é unha falta de respeto á vontade democrática dun pleno, é unha falta de respeto a nós como organización da oposición que somos e é tamén unha falta de respeto a toda a veciñanza, posto que volver a convocar un pleno ten un custo por asistencia a ese órgano. Entón, parécenos que nos están tomando o pelo a todos. No caso da ampliación da sala de fitness da Cachada, o BNG non se opón ao proxecto, pero consideran que non debe financiarse con cargo pos da Deputación, que ten como finalidade a mellora de servizos en todos os núcleos do municipio. Con respecto á solicitude de crédito para actividades culturais e educativas, os nacionalistas entenden que son proxectos distintos que deberían votarse por separado. De ser así, si apoiarían as necesidades educativas propostas polo Consello Escolar Municipal, pero non o crédito de €500.000 para sufragar actividades lúdicas que xa foron desenvolvidas durante o verán. Dicir que non estamos en contra do proxecto, ese da sala fitness, evidentemente. Non estamos en contra da súa realización, porque iso faise entre técnicos do Concello e as persoas interesadas. Do que sí estamos en contra é da financiación. Como se vai a facer con eses cartos, como explicou a compañeira, do Postplus. Porque, ademais, se se fixera con eses cartos, incluso retrasaríase a súa execución, porque teria que ir á Deputación, teria que aprobarse, o sea, que sería máis rápido e máis viable financialo de outra maneira. Eso, bueno, pois queremos facelo, queremos reforzar esa idea. Contra os proxectos nunca estamos en contra. Fíxose o Clube do Remo da Cabo da Cruz, fíxose cos técnicos do Concello, fíxose ca xente interesada, e contra eso nunca estamos en contra. E no segundo punto, pois tamén, resumir, non é normal que se vote xunto o tributo a Mecano coa saúde bucodental dos escolares. Non nos parece de xeito. Ese é un exemplo moi gráfico do que se pretende aprobando ese punto en conxunto. Terá que ir por separado, evidentemente.